Consiste na aprobación de un listado de facturas que non puideron ser pagadas no ano pasado, son facturas correspondentes a servicios e suministros prestados durante o ano 2018. Están todas comprobadas, están os cartos dispoñibles para poder pagalas e só falta que esas facturas sexan aprobadas. Como son do ano pasado, esa aprobación ten que ser necesariamente en pleno e agardamos que en esta ocasión a corporación teña a ben permitirnos pagarlle a estes proveedores. Hai varias facturas de proveedores locais e da comarca e tamén hai algún pago a asociacións e entidades sociais do entorno e do Concello e do entorno da comarca. Entón, agardamos que a oposición non nos poña trabas para poder pagar estas facturas que, bueno, todos necesitan os cartos e o importante é que os hai e que hai a vontade de pagarlle. A primeira parte da sesión centrarase en asuntos da Comisión de Urbanismo, Obras, Servizos e Medio Ambiente, na que se inclúen a maior parte das mocións dos grupos municipais. Entre elas figura tamén unha proposta da Alcaldía para a activación do Plan de Actuación Municipal contra os incendios forestais. Este Plan de Actuación Municipal conta xa coa homologación da Comisión Técnica Permanente Galega de Protección Civil e entón unha vez que pasou todos os trámites, pois levámoslo a aprobación plenaria, agardamos poder contar tamén co apoio do resto de grupos para poder aprobar este importante plan, que además quero dicir que é obrigatorio que o teñan os concellos, no Concello de Muros non o había, é obrigatorio que o teñan, ten todos os parabéns, só falta a aprobación plenaria e logo a exposición ao público. No pleno tamén se someterá a debate a adhesión do Concello ao Pacto de Alcaldes para o Clima e a Enerxía, promovido pola Consellería de Medio Ambiente.